Capítulo 1. Éramos tres no val, o meu pai, Fulxencio, Novoa e Puga. Eu, que vos conto estas cousas, e o meu can, o can ser. Non era meu, era do meu pai. E ela ía nos dous, des que eu era moi novo. Longos días polo val e polos montes dos arredores, a caza das certezas e das lebres, dos raposos e dos teixugos. Non había día na temporada pertinente que non chegasen a nosa mesa coenllos ou becacinas, uns xamóns de porco bravo ou unhas perdices en salsa de chocolate ou en escabeche. Non, o can non era meu, pero como se o fose. Nada máis deixar o meu pai xa se achegaba a min e xa empezaba as brinquetas, as lambeduras, o arrendear do rabo e os rebullóns. Aínda que, se digo a verdade, non era eu tan novo o día que trouxeron, nun carreño cantareiro, enviado por unha compadre do meu pai. Aquel cachorro debía ter polo menos 10 anos. O que pasa é que antes de Val houbera outro can coma el na casa, outro can da mesma raza e cos mesmos xeitos, pero Val era o único. Para min, medramos os dous xuntos, saindo os sábados e os domingos do outono a tripar as follas amarelas, el ventando e osmando e eu sostendo como podía carabina de pau, que imitaba fielmente a 577 Nitro Express paterna. E un fíxose mozo e outro fíxose can. E a noite aquela tiñamos 7 anos o can e 17 o mozo. Val era un perdigueiro de manta amarela, coas patas grandes e nervudas, as orellas caídas dun vivo verdemar os ollos, a cola longa e sen recortar. Eu, un rapazolo que se lle asemellaba ao pai nos modos, nos ollos azuis e na figura excesivamente fraca. E o meu pai, un cabaleiro de longas pernas e fortes mans que traballaba pouco e paseaba moito, que malvivía de algunhas rendas que ía cobrando do que cazaba, dos produtos dun foro que aínda percibía. Malía que fose parcial dos antiforistas e partidario decidido da redención, das poucas terras que nos quedaban e de 4 mazairas e algunhas vacas que, achegadas a uns aforos que trouxera de Brasil, nos permitían ir tirando, a base de mendar moito os pantalóns e de gastar poucos os zocos. Coñecera tempos mellores aquel home, que estudiara no Seminario Conciliar de San Fernando de Ourense, no mesmo curso que Basilio Álvarez, que deixara a sótana un ano antes de ordenarse e que marchara a América para coñecer terras e homes ou para fuxir dos seus veciños e do ruxeruse das linguas mesturadoras. Sucedeulle mesmo nunha ocasión ter a oportunidade de falar cun insigne naturalista, don Víctor López Seoane e Pardo Montenegro, porque a pesar de que meu pai era case un neno, sendo un excelente tirador, fórono chamar para que o acompañase nunha excursión pola serra de Queixa. E da conversa con ese home tirara algunhas ideas sobre os animais que mantiña teimosamente, enfrontándose cos veciños e cos cortertulios de sobremesa que con frecuencia
só para amolalo. Lle mencionaban o tema. Por exemplo, meu pai negaba rotundamente que os lobos producisen embazamento nos seres humanos e coas cobras mamasen leite. Deses tempos conservaba non só as ideas que el chamaba liberais e que ían desde o desprecio de clericalismo que excomungou a Curros Enríquez, ata rexeitamento dos foros e a amizade co cura Basilio. De feito, el era o correspondente dos agraristas na localidade e o secretario da lingua agraria, senón, ademais, algúns libros que repasaban de cando en vez e un par de boas escopetas. Voy a mirar una cosa. Voy a poner el directo un segundo para ver si la música la tengo que bajar, la tengo que subir. A ver, voy a bajar, la tengo que subir. No se escucha, ¿no? ¿Soy yo o no se escucha? Es que claro, no se escucha, ¿no? Le subo un poquito. ¿Soy yo o no se escucha? No lo será. ¿Por dónde iban? Aquí. Ai, e eran esas escopetas as que de algunha maneira lle permitían, aínda que fose pasando estreiteces, gañar a vida e librarnos da fame a min e máis a miña nai, porque, ademais da caza que axudaba, e non pouco, a manternos a meu pai solicitábano cada pouco para que fose matar lobos. Chamábano de Vaina, de Verín, de Vilariño de Conso, de Rodeiro. E alá ía, coa súa tercerola Mauser Oviedo do 95. Ben gardaba na funda por uns días ou unas semanas, ata que conseguía acabar coa praga que devastaba os rebaños ou co grande exemplar que atemorizaba as xentes. E por un inverno ou 2 ou 3 non volvían chamalo do mesmo lugar, mais sempre había outro onde o requirían e así, aínda que os cartos non chegasen para pagarme estudos superiores, puideran eu polo menos finalizar o bacharelato e chegar a ser o que era, un moleque agardando a que viñesen recrutalo e levalo a Marrocos. Cada cabeza de lobo valíalle a meu pai 5 pesos que pagaba o concello correspondente, ademais do prezo da pólvora e as municións. Os gastos da viaxe e a estancia, que case sempre era na casa do alcalde ou dun concelleiro ou pedáneo, a maiores o meu pai non se negaba a cobrar en especie. Atraía a casa galiñas e ovos, chourizos e cacheiras, coas que agasallaban os agradecidos paisanos. A nosa casa estaba aínda ben arredada. Das outras da aldea, só unha estaba próxima, situada no mesmo outeiro, na faldra que mira ao sur, cara ao lugar onde se asentan as máis delas, todas xuntas como protexéndose unhas a outras. Dixen a nosa casa e debería dicir a nosa media casa, pois só media era nosa. A outra parte eran duns parentes afastados non só por ir o trasabó que compartíamos fose moi remoto, senón mesmo por outras cuestións que non veñen ao caso. O que importa é que eu nunca fun quen de ver o interior da súa parte da casa,
nin eles da nosa. Mais os ratos que se coaban dun carto a outro ben que serían capaces de asegurar que a miseria de ambas metades era semellante, e semellantes os perpiaños das paredes e as madeiras podres das portas. O lousado, que do mesmo xeito corría a conta das dúas vivendas, non amosaba tampouco disimilitudes, e dos dous lados faltaban lousas, e as pingueiras dunha e doutra parte eran, máis ou menos, as mesmas. E malia levar máis de 200 anos erguida aquela casa, ou aquela media casa polo que a min concirne, era coñecida polo nome de A Casa Nova, de xeito que ao meu pai lle chamaban dos Fulxencio da Casa Nova, e estou por dicir que a meirande parte dos veciños descoñecían totalmente os seus apelidos e naturalmente os meus. Por iso me extrañou tanto que viñesen preguntando por Fulxencio Novoa e polo seu fillo aquela tarde. Xa o sol caído e as sombras facéndose cargo do val. Dispoñamos a cear despois dun día que, aínda sendo de inverno, resultara moi longo e pouco proveitoso, no que apenas conseguiramos un par de perdices. Val sinalaba poñéndose teso ao pé dunhas zarqueixas dun sestal, apuntando co fociño húmido, tremendo bafexando, erguendo a man dereita, e no que eu non deixara de cismar no desastre de anual e no que podía agardarme no futuro. Había xa uns anos que acompañaba a meu pai nas cazatas. Sempre que podía, en eses casos deixábame usar a tercerola, ben lixeira, mentres el levaba o pesado rifle 5777 que trouxera do Brasil, onde o usara, ou iso afirmaba polo menos para cazar onzas. Non se me daba mal o choio, e había xa na bisbarra quen comezaba a comprar a miña puntería co do meu proxenitor. Dispoñámonos a cear, digo, cando o can se ergueu do seu lugar a carón da lareira e puxo a ladrar dando sinal que se achegaba un visitante. De alí a pouco escoitamos os pasos dun cabalo ao pé da porta e deseguida sentín petar con forza. Eu mesmo saín abrir e atopeime cun home alto, barudo, groso, cun rostro que parecía esculpido en pedra polo adusto, cun grosísimo pescozo que facía parecer pequena a cabeza, cuns ollos que me ollaron de feite, aínda que a cor violácea das olleiras desmentíase a primeira impresión e revelase a sombra dun certo tormento, unha angustia ou, máis sinxelamente, a falta de sono. Boas noites, dixo con voz augardentosa. Esta é, se non me equivoco ou non me informaron mal, a casa de don Fulxencio Novoa. Ti debes de ser o seu fillo, Xosé. Zoaba o vento arrastrando follas e ramallos e levantando queixumes nos piñeiros e no castiñeiro grande do Souto. Un vento frío que obrigou a noso visitante a tirar das lapelas do abrigo para protexerse. Non se equivocou vostede, contesteille. Faga favor e pase. Se gusta de cear, íamos facelo. Pai, cha. Mei en voz alta. Chamei en voz alta. Preguntan por vostede. O forasteiro agardou a que meu pai se
persoase na porta. A que se debe o honor? Dixo este en canto se achegou. O extraño deulle a man e presentouse. Boas noites, do Fulxencio. Son Oreste Mor e veño buscalo desde un lugar de Lugo. O inicio. Ten que perdoar a hora intempestiva, pero acabo de chegar e teño presa por falarlle. Moita presa. Quixera coñecelo o lugar. Joder. Moita presa. Quixera coñezo o lugar, dixo o meu pai, pero non porque estivese ali, senón porque de ali era un meu compañeiro do Brasil. Pero non falemos máis na porta. O tempo está frío. Mesmo diría que desta noite non pasa sen que neve. Pase e acomódese, don Oreste. Acomódase primeiro, mentres meu fillo lle leva o cabalo á corte. Despois xa me contará. Levei o cabalo e cando volvín xa o home tirara o chambergo. Sentamos na mesa e a miña nai puxo a cea. Entre bocado e bocado íamos falando e o home explicaba as causas que o trouxeran na nosa busca. Como lle dicías, veño do inicio. Se cadra vostedes oíron falar da manda de lobos que este ano campa polas nosas terras. Algo oín, dixo o meu pai, e eu oíu seguramente falar do grande lobo que devora as nosas ovellas e as nosas vacas. Oín iso e algo máis. Oíu que comeu un par de nenos e unha rapaciña que pastoreaba o ganado. Sí, din que é un lobo enorme, que ten ollos de lume, que o viron cargando unha ovella ao lombo que só deixa unha man ou un brazo das súas vítimas. Cousas que xa oín moitas veces noutros lugares. Pero mire, coñezo ben os lobos, case nada do que se di é certo. Desta vez xúrolle que é certo. O lobo comeu os nenos, comeu a pastora, tamén comeu a un que viña licenciado de África. Desde a ferraría foi andando á súa casa. Non chegou, só atopamos as botas e a maleta de madeira. Iso pódollo creer. E o lobo non ten medo, péstase de día como de noite. Non ten medo do home, nin do lume. Por iso veño buscalo. Vostede e o seu fillo teñen sona de vos tiradores. Aseguran que non hai en todo o país quen se lles poida comprar, que non hai lobo que se resista. Non teño inconveniente en ir, se me pagan ben. Ora, o meu fillo aínda nunca cazou un lobo. Pagaremoslle o que pida. Ten que librarnos desa besta. E non se fíe, é mellor que conte coa axuda que lle poida prestar o seu fillo. Pagaremoslle tamén a el, cobrará o dobre. Díxame ir, pai, interveu eu, a pesar das olladas desaprobadoras da miña nai. E a Garda Civil? Preguntou ela, coa evidente intención de impedir a miña marcha. Asegúrolle que bateu o monte unha e máis veces. Tamén nós, os veciños, fixemos monterías, pero nada, non damos co lobo. Con lobos, sí, a moreas. Pero ningún é que buscamos. Faláronnos de vostedes. Se eu fose, seguiu meu pai, se eu fose, vostedes terían que facer o que eu mandase. Non quero que me espante o lobo algunha alpavarda. O lobo é verdadeiramente grande, completamente negro, e mira con ollos de lume, insistiu Oreste. Como de grande, dixo meu pai, e meirande que vira nunca. Ten polo menos 2,5 metros. Non é un lobo como os outros, ten algo. Quen o viu para confirmalo? Coñece vostede a alguén que o vise en persoa?
retrucoulle con sarcasmo o meu pai. Oye, señor, dixo este temor. E levantou a faldra da camisa amosando o lombo. Unhas cicatrices lívidas percorríano. Calcule o tamaño da súa gadoupa. O meu pai puxose en pé sorprendido e foi buscar un metro. Sempre tiñamos un, porque andaba eu facendo prácticas de carpenta. O forasteiro dixo, eu vi o lobo, e el viume a min. Y hasta aquí capítulo 1. Espero que os haya gustado. Si subo el vídeo y alguien me dice que haga el capítulo 2, hoy mismamente lo leo y lo subo. Os lo prometo.